A piscifactoría Acuidoro, asentada no noso concello, vén de cambiar de propietario despois de ser adquirida pola multinacional Stolt Sea Farm. Por iso, desde o concello, quixemos conocer de cerca a situación da empresa e as súas perspectivas de futuro. Esta semana, eu mesmo como alcalde, achegueime hasta as plantas de cultivo de Rodaballo e reunime co director xeral, con Luís Toro. El mesmo transmitiume que os obxectivos que se marca a empresa son de continuidade e crecemento e que teñen boas perspectivas de negocio. Tamén me manifestou que as súas instalacións, tanto a de cría de levíns como a de produción, teñen moitas posibilidades. Unhas afirmacións que para nós, desde o Concello, son moi importantes, xa que desexamos que as empresas asentadas no noso territorio sexan productivas e obteñen beneficios por todo o que iso supón para a nosa cidadanía. Polo momento, os novos propietarios teñen por diante uns meses de adaptación. Estánse dedicando a facer certas modificacións de detalles técnicos e organizativos que serán determinantes para garantir o seguinte paso. É que dentro duns meses Acuidoro pretende buscar novos mercados para darlle saída ao rodaballo producido, pero tamén queren retomar a comercialización de linguado e manter estable a produción deste peixe. Polo tanto, desde o Concello estamos esperanzados con que a empresa reciba o impulso que necesita para seguir adiante. E, desde logo, como xa lle transmitimos ao seu novo director, Acuidoro conta coa nosa colaboración para que siga sendo unha empresa clave no noso municipio.